Moi boas a todos, e especialmente aos que viven no rural. Hoxe comenzamos un novo programa, que é unha novidade en Galicia, e creo que en España, porque non hai ningún programa igual, e non me refiro a formato, senón a temática, que trata solo todo o referente ao agro, ao medio rural. Estou me referindo ao faladoiro, que titulamos A vaquiña polo que vale. E hoxe falaremos da PAC 2023-2027. E para iso contamos con Verónica Marcos, directora de MUR en Galicia, con Javier Iglesias, de Unións Agrarias, e con José Luís Acción, que é o director xeral da PAC, da FOGA, do Fondo de Garantía Galega. Vamos a empezar. Eu creo que o mellor é que José Luís nos faga unha introdución e que nos diga o que supón e o que cambiou con respecto á anterior, o que supón a nova PAC. Bueno, unha breve anotación. Son, en realidad, o xefe de Servicio de Axudas Agrícolas da PAC. Represento a subdirección do FOGA, pero non son o subdirector do FOGA, simplemente, non? Bueno, basicamente, que representa a nova PAC respecto da PAC anterior? En algunha medida, é unha PAC continuista. É dicir, o sistema de axudas esencial, que é o sistema de axudas basadas en dereitos, pois se mantén con algúns cambios. Pero que si é certo, por simplificar, que a nova PAC o que si presenta é uns requerimentos ambientais bastante superiores, que condicionan, de alguna maneira, a percepción das axudas, polo menos nunha parte desas axudas. Ademais, ten outra novedade, é que unha parte que anteriormente era voluntaria pasa a convertirse en parte obrigatoria. Por simplificar tamén, basicamente os requerimentos do pagamento verde, que anteriormente eran voluntarios, agora se integran no que é a condicionalidade reforzada. Entonces, hai unha parte que era voluntaria, ambiental, e que pasa a ser obrigatoria, e por outra parte, hai unha nova parte que é correspondente basicamente aos ecoesquemas, que pasa a ser voluntaria, pero que hai que cumplir se se queren percibir a integridade das axudas aos que o solicitante poda ter dereito. Eses son os grandes cambios, añadido que esa condicionalidade reforzada engade o aspecto social, o que se chama a condicionalidade social, que a obriga que teñen, sobre todo aquelas empresas que teñen persoal contratado, de respetar os dereitos laborales dos seus traballadores. Esas son, basicamente, os grandes cambios que vai haber na nova PAC. Ben, eu teño entendido que a nova PAC está basada en 3 pilares, non? Unha é o relevo generacional, outra é a incorporación da muller, e a terceira é unha actividade agrícola sostenible. Verónica, ti como muller, como valoras o pilar ese da incorporación da muller? Que lle ves a ese apartado, ou si ves que lle falta algo, que tes que dicir ao respecto? Eu vexo positivo, falaba Xo Luís dunha PAC continuista. Si é continuista na aplicación, pero si hai unha parte que nos parece moi positiva, que despois de 60 anos de historia da PAC é a primeira vez que se introduce a perspectiva de xénero, co cal hai un cambio importante, non? A parte de continuista hai un cambio que nos parece importante. Decía eso, en 60 anos, pois, tardouse un pouco. Teño que decir tamén, neste período de preparación do plan estratégico da PAC, descubriron, despois de tantos anos, a profunda desigualdade que había nas mulleres que se dedican á actividade agraria. Viron nas estadísticas, aínda que nos facía moito tempo que o sabíamos, non? Pero si nos parece un gran cambio. Ben, Xosé Luís, ti que lle ves? Pros e contras? Ben, no, evidentemente este é un pro.
O que pasa que eu vexo tamén un pouco desde o punto de vista da xestión, non? Quizás a óptica é un pouco diferente, pero é certo que se incluyen elementos, por exemplo, no tema de incorporación de agricultores mozos, donde o feito de que quen se incorpora como xefa de explotación sea unha muller, pois supón un plus. E evidentemente que por primeira vez sí que vai haber, moi ben apuntado, unha perspectiva de xénero na PAC. Hai outros elementos, pero este é o máis notable, non dentro deles. O que pasa que, bueno, eu xa digo, me centro bastante no que é o aspecto da xestión, e a nós no aspecto da xestión realmente o que nos vai a complicar un pouco, nos cambia a óptica, digamos, que a forma de traballar cos novos ecoesquemas. Eso é desde un punto de vista técnico, nada máis, pero é certo que no espírito, na filosofía da PAC, a política de xénero é unha incorporación potente, non cabe dúda. Ben, Javier, ti, pros e contras en general. Bueno, desde un punto de vista agrario, como productor, a PAC, explicaba antes José Luis, ten cada vez máis contenido medioambiental. Isto non estamos dicindo que sea malo, pero cada vez se nos complica máis a forma de xustificar esas pequenas cuantías de diñeiro que percibimos por a PAC. Por qué? Por exemplo, no período anterior, cuestións voluntarias que podías facer ou non, pero se as facías, cobrabas unha pequena cantidade, se agora se convertiron en obligatorias. O pago verde, o greening, que hasta ahora era voluntario, agora está integrado dentro da condicionalidade reforzada. E se quero cobrar algún tipo de axuda a maiores, que podría ser máis ou menos en canto a presupuesto, o que viña cobrando agora polo pago verde, teño que facer a maiores algo deses ecoesquemas que se están plantexando. É dicir, cada vez hai maiores exigencias medioambientales. E iso, para nós, para os produtores, bueno, nos complica cada vez máis a maneira de traballar. Sí, eu lía o outro día un artículo de máis que se refería ao que ti dis. Creo que era un agricultor pois que se dedicaba a outro tipo de actividade, estaba reconvertindo a súa granxa pois facendo máis ecolóxica, non? O temor da persoa esta viña dicindo que non iba a recibir axudas porque non iba a chegar a todos as axudas, que non había os cartos que había para esa mellora ambiental, que non iba a chegar a todas. José Luis, ti como ves eso? Vamos a ver, polo que comentamos xa en diversas charlas que estamos tendo con respecto á nova PAC, é evidente que é un problema que está xurdindo. Son consciente, en reunións que tuve que acompañar ao noso director, a José Silvestre Balseiros, que el mismo tamén, e así o manifestan agricultores, non? Que pasa? Aquí nos encontramos con unha circunstancia que é a seguinte, é que de golpe, porrazo, por decirlo así, o incremento nas solicitudes de axudas e, polo tanto, na demanda de fondos relacionados coa agricultura ecolóxica foi absolutamente sorprendente, non? Eso non quita, entendo eu, aínda que non me compete a min decidilo, que a administración de alguna maneira non deba intentar urdir ferramentas que permitan que os agricultores que cumpliron, pois que teñan a axuda. Pero o que si é certo é que hai unha limitación económica, e que esa limitación económica, polo tanto, hai que aplicarlle un sistema, digamos, de baremación das solicitudes para poder atender aquelas ás que se poda chegar. Non é cuestión de repartir 1.000 entre 10.000, o mellor hai que repartir 1.000 entre 1.000. Por qué? Porque non dá para máis e tampouco cuestión de pagar axudas moi pequenas. O que sí tamén é certo que se está comentando, ou estamos comentando nestas reunións, é que existe a previsión dunha modificación do plan estratégico da PAC por parte da Consellería do Medio Rural, non? Bueno, pois nesa modificación é evidente que é moi necesario, xa digo que depende dos políticos, eu son un técnico, non un político, é moi necesario, eso si é certo, atender a un sector de producción absolutamente en boga, que ademais vai ser cada vez máis demandado, tendo en conta que hai uns requerimentos comunitarios respecto ao tipo de produción ecolóxica. Eu espero
espero que a Consellería logre incrementar sensiblemente. Non sei se este ano vai ser posible atender a xente que se queda fora, pero de cara a anos vindeiros atender a todas as solicitudes que hai neste tipo de agricultura. Ben, porque eu teño entendido que a cuantía económica da PAC é unha das máis elevadas, non? Para todos os aspectos, vamos. Sí, é evidente que a PAC contempla un volumen moi elevado de fondos para toda España. Nós en Galicia estamos pagando en torno a 200 millóns de euros ano. Mais ou menos nos moveremos nese uns anos un pouco máis, outros anos un pouco menos, pero nos movemos nese entorno. É previsible e nos esperamos que nesta nova PAC subamos algo ese importe de fondos. O problema é que, claro, hai que distribuílos entre as distintas medidas. E esa distribución veuse un pouco atrancada por culpa deste imprevisto incremento, en concreto nesa liña. Teremos que facer reaxustes ou terá que facelos a Consellería? Bueno, creo que xa están neso. Eu non o podo asegurar, dado que non participo nesas reunións de carácter máis político, pero o que si é certo, ademais teño un convencimiento, eu tamén vivo no agro, vivo no rural, non vivo en Santiago nin tal, non? E teño un convencimiento de que é unha axuda absolutamente, digamos, de futuro e esencial para lograr a permanencia, primeiro a reorientación das nosas producións tradicionais hacia unha produción máis sostible, con máis viso de futuro. E segundo, que é posiblemente unha das producións que máis vaya a facilitar a permanencia e a renovación da xente no campo. Eu confío neso, aínda que me sinto un tanto, digamos, optimista e, bueno, teño boa fe no campo. Pero, bueno, sinceramente creo que vai ser así. Ben, porque España é o terceiro país que máis fondos recibe. Primeiro Alemania, segundo Francia e terceiro España, non? Sí, bueno, máis ou menos, sí. Sí, ven sendo así, parecido. Eso é así, non hai dúbida, é o terceiro país. A dúda está no que recibirá Galicia, non? Sí, Teóricamente, ao mellor debería ser primeiro Andalucía, e depois ao mellor por sectores. Ao mellor no sector galeiteiro tiña que ser Galicia, en outros. Non, Javier, ti que dices? Efectivamente, temos que ser conscientes de que Galicia é unha comunidade que nós consideramos moi agraria, pero é unha comunidade pequena. É dicir, se analizamos o conxunto do sector en España quedan actualmente percibindo axuda da PAC en torno a 620.000 perceptores. En Galicia temos só 23.000 e reducíndose. Por tanto, temos que tamén ser conscientes do que somos dentro do conxunto. E decíalo moi ben, a PAC é unha partida presupuestaria moi importante, que duda cabe, pero é unha partida presupuestaria que leva estancada moitos anos. Se o analizamos, a pérdida de valor debido á inflación que teñen os diñeiros da PAC é moi importante. Tiñamos prácticamente o mesmo presupuesto na PAC no ano 2000, bueno, no 2000 non, pero no 2007, que actualmente. Prácticamente pasaron moitos anos e a inflación desde eses anos é bastante importante. E, ademais, temos que ter en conta outra cousa. A PAC está se abrindo cada vez a máis sectores. A PAC era unha política agraria moi centrada en uns poucos sectores. E cada vez se abre a máis sectores. Falaba José Luis de que é unha PAC continuista en canto que continúan os dereitos históricos dos preceptores. Pero por primeira vez se abre a posibilidade a percibir dereitos da Reserva Nacional a sectores que non estaban integrados na PAC. E isto ocurre por primeira vez. Co cual é máis que previsible que os sectores históricos que recibían as grandes partidas presupuestarias da PAC cada vez a vayan reducindo máis. O leite non é un deles. O sea, o leite non o reducen. Non, digo que o leite non é un dos grandes sectores perceptores da PAC. Os grandes sectores perceptores da PAC foron históricamente os remolacheiros, cerealísticos, etc. Non o leite, que efectivamente houve un traspaso de fondos do que antes eran axudas de mercado, intervención, etc., a unha axuda directa,
pero foi moitísimo menos presupuesto do que estaba antes nas medidas de mercado. Sí, sí, máis as actividades relacionadas por así dicido co agro, co aquel, non? Outra cousa, Xavier, ti ves porque como dicía José Luis, hai que cumplir unhas condicións medioambientales, non? Entonces, por exemplo, os abonos, que non poden soltar CO2, poñenche un exemplo. Ti crees que as condicións que hai que cumprir na PAC son objetivas e son, por así decirlo, posibles de cumplir ou aí pode haber problemas tamén? Non, sinceramente, non vexo grandes dificultades para cumprir, e que de feito xa estamos cumprindo. Non é unha cuestión de que teñamos que cumprir cousas distintas para cobrar a PAC. Son todos reglamentos e medidas que teríamos que cumplir, excepto se queremos cobrar algunha cantidad de diñeiro a maiores, que son os famosos ecorrexímenos ou ecoesquemas. Que, por certo, algún deles debería ser casi obligatorio. E me explico. É dicir, a min, eu non son quen para decirle a xente o que ten que facer, lógicamente, pero hai algunhas prácticas agrícolas que deberíamos ir mudando. É reconocido por todo o mundo que deixar o terreno descoberto no inverno é unha práctica agraria mal plantexada, por moitas cuestións. Pérdida de nutrientes, percolación, erosión, etc. Por exemplo, un dos ecorrexímenes que se plantea en Galicia, podría ser solo para corrixir ese tipo de prácticas. Igual, non todo está tan mal pensado, pero sí é certo que nos obliga a unha cuestión máis. Xa, bueno, pero melloramos, o importante. Efectivamente. Pois, o importante é ir mellorando, non? Verónica, ti como ves a cuantía, falabas antes de que por fin vos teñen en conta as mulleres, non? Un dos que pensa que o futuro é das mulleres, pero bueno, como ves ti a cuantía se lle dedica ás mulleres, e depois ti como perspectiva, non así que como de perspectiva de ao mellor tes nai, tes fillos e tal, non? Como ves o tema tamén da incorporación da xuventude ao campo? A incorporación da xuventude ao campo é o futuro. Non sei se me vai ben. Sí. Oise, sí. Bueno, a incorporación é básica, é o futuro, pero para menos positivo a cuantía das mulleres, creo que é o 15% nos pagos directos, non? A ver, creo que é o 15%, como sempre, pois, é o caso, debería ser máis. E o que nos parece positivo básico que se subiran as cuantías ás mulleres, porque vamos a asistir nos próximos anos a unha masculinización do campo galego, unha profunda masculinización. Sacando os datos das incorporacións dos últimos 5 anos, pois incorporamos a primavera de 1.063 homens e 640 mulleres, casi o doble. O cal, o mellor é unha cuantía pequena. E por que é necesario que se incorporen máis mulleres? É dicir, pola supervivencia dos povos. Se máis mulleres, os povos, é que non vai haber ninguna explotación. Por eso nos parece que é unha cuantía importante. É un primeiro paso positivo, pero que se debería incrementando no futuro. Ben, dos xóvenes que che dicía eu, como ves o tema da incorporación dos xóvenes? Nos parecemos positivo o futuro, pero claro, xa nos incorporan mozos homes. Non falo da idea, sino falo de o que di a PAC. Si estás de acordo, ves que con eso se pode conseguir que realmente a xuventude se incorpore ao campo, ao agro. Home, sí, nos parece positivo, que sempre hai que primar os mozos, non o que ten 50 ou 60 anos, non? Sempre hai que primar os mozos, as cuantías, pois evidentemente sempre poden ser máis.
Ben, José Luís, o outro día, falando co director do Centro de Formación de Fonteboa, non? En canto a eso, que cada vez o campo, a actividade do campo en general, pois estáse reducindo, non? Cada ano máis, non? E agora, bueno, hai unha perspectiva, tanto desde os gobernos regionales como nacional, e incluso a Comunidade Europea se dá conta de que hai que revertir ese sistema, non? Está poñendo, pois, tomando cartas no asunto, por exemplo. O PAC pode é unha ferramenta máis para conseguir eso, non? A incorporación dos xóvenes. El dicía que o campo que lle faltaba aos xóvenes, sobre todo, había que conciencialos, porque el dicía que o 60% dos estudiantes que están nos tres centros que tendes, a parte dos cursos que fai a Xunta, o 60% son fillos de xente que xa está no agro, non? E o outro 40% era xente que viña de fora, pero que non toda despois se incorporaba ao campo, e que incluso despois moitos deses 60% o deixaba. E el dicía que había que concienciar que a xente, incluso a xente maior, que non tiña concienciación realmente do que é o campo hoxendía, porque cas novas tecnoloxías, e poñíamos un exemplo, non? De unha familia que se foi a Alemania que chamou ao pai porque unha vaca estaba mala. O sea, xa tiña uns métodos de seguimento para poder saber as cousas, non? Entonces, que a tecnología pois tamén che vai a permitir poder vivir mellor e ter máis tempo libre, porque todo o mundo fala de que o campo é moi sacrificado, non? Entonces, refíase iso. Ti como ves o tema? Vamos a ver, neste aspecto tuve a oportunidade de colaborar incluso en Fonteboa, facendo exposicións da PAC e de outras materias hai anos, pero en particular nos últimos anos da PAC para xente nova. É certo, tanto en Fonteboa como noutros centros de formación rural da Consellería, non da Consellería, as escolas de capacitación, bueno, varias delas, non? Aí hai unha mezcla de intereses, porque os rapaces proceden, tal e como decías, de distintos ámbitos. Pero é certo que unha maioría deles, en particular en Fonteboa, proceden do ámbito agrario. E eu, no contacto que tuven con eles e que teño con eles, porque xa digo, resido en Zas, o sea, en un municipio netamente agrario, non? Bueno, pois non é dos máis tal, pero un municipio con un potencial leiteiro, rodeado, ademais, en toda a zona productiva de Mazarico, Santa Comba, toda esta zona de Umbría, que é moi potente, e tuve a oportunidade, teño de falar con moitos rapaces, non? E a verdade é que me encontro con moita ansia, pero de alguma maneira se vai diluindo, non? É certo que falta moita concienciación, pero por todas partes, non? Isto como un... Primeiro, é un tema bastante filosófico, pero ten unha realidade. A realidade é que os mozos que realmente acaban incorporándose normalmente proceden de explotacións. Normalmente derivan de que os pais tiñan unha explotación que maiormente ofrecía unha viabilidade, e ofrece unha viabilidade, non? Que pasa? Que explotacións desa índole hai moitos, e non todos os mozos se queren incorporar nelas. O sea, o campo, ahora mismo, quizás teña a labor agraria un certo desprestixio polos elementos que ti mismo comentabas, non? É dicir, é moi sacrificado. Cando te dedicas ao vacún de leite, non tes un día libre prácticamente, hasta que chegas a un determinado nivel de explotación, donde xa podes ter recursos. Pero tamén é certo que falta divulgación no sentido que, hoxe en día, hai determinados recursos que se pon por parte, en este caso, da Consellería de Medio Rural, programas de sustitución ou reemplazo temporal, non sei como lle chaman exactamente, para que a xente poda coller vacacións. E hai unha serie de elementos e de recursos que facilitan a estes traballadores do agro pois ter unha certa libertad. E o que sí é certo que o campo avanzou moitísimo, moitísimo. Técnicamente, eu recordo ano 90,
cando empezamos en temas da PAC, empecé eu en concreto, e tal, e ver o agro hoxe, é que non ten nada que ver. Problema do despoboamento, eso é un tema, non me atrevo a tratalo neste foro porque non son experto e hai xente moito máis experta, pero realmente eu creo que unha das grandes carencias do agro é a existencia de servicios mínimos. Non estamos pensando en ter que equipararnos, non digo xa a Coruña, a Ferrol, ter uns servicios mínimos decentes, primarios, por decirlo así, que nos animen a permanecer aquí, que nos melloren a nosa calidade de vida. Si logramos mellorar un pouco a calidade de vida do agro, seguramente vai haber máis xente que permaneza no agro, aínda que incluso traballe fora do agro. O sea, temos que pensar tamén que o agro, o rural é máis que o agro. O rural é un mundo de comerciantes, de residentes, de xente de moitas orientacións productivas, non? Bueno, pois temos que ter unha visión un pouco máis amplia do agro. Certo que o elemento rural, se non hai agro, non existe en algunha medida, non? Eu o vexo desde ese punto de vista. Está claro. Nos quedan 2 minutos escasos. O sea que vamos a aproveitar, teño que despedirme, Xavier, Verónica, vamos a aproveitar que está José Luís e a Xunta que vais a estudar o tema. Que lle pediríades vos? Eu vou a falar por alusión dos recursos, que de eso podemos falar moito. Podemos incorporar os mozos, todo o que queiramos, pero que no sitio, para loitar con todos os problemas, se non temos un médico cerca, non temos unha mínima guardería, porque atendo aos maiores, que afecta ás mulleres, pouco se debe facer, porque a mellor podes incorporar a actividade agraria e acabar marchando. Eu os datos, nos 2 últimos anos fecharon 159 aulas de infantil primaria, 40% das oficinas bancarias. Os médicos non os datos exactos, pero eu seguro. Eu no meu concello, o colexio é unha escola primaria, máis de 40 anos, tiene médico 3 días a semana e non teño oficina bancaria. Quero dicir que son exemplos da realidade de moitos concellos. Entón, as incorporacións tamén acaban sendo dificultadas por eso. É todo unha cadena. E que falaba de servicios básicos, non se demanda un fin, ou algo así. Os servicios básicos son os máis básicos, os necesarios para vivir. Ben, Xavier, ti. Eu efectivamente diferenciaría a falta de relevo en 3 ou 4 cousas distintas. Varias das cuestións están nombradas: falta de prestixio do sector, falta de servicios, uns resultados económicos non sempre bons, non sempre favorables, sobre todo tendo en conta a inversión que hai en algúns dos sectores, pero eu añadiría outro máis. Cal é o outro máis? A estructura da propiedade en Galicia, que nos dificulta a todos moito as condicións de traballo. Non é viable a estas alturas da película, dos anos que temos, ter parcelas por menos de media hectárea, de 1.000 metros, 2.000 metros, 1.500 metros, que son dificilmente mecanizables e que, ademais, nos implican uns costes agora logo de facer os traballos agrarios moi superiores a estuéramos unhas parcelas de maior dimensión. Temos moitos problemas, pero eu, a día de hoxe, creo que, sobre todo, no sector ganadeiro, nos sectores ganadeiros, tanto de leite como de carne, un dos grandes preocupacións que teñen os produtores neste momento é a falta de superficie, por un lado, en canto a volumen, e a estructura dela en canto ao número de parcelas que teñen que gestionar. E ao seu tamaño, claro. Ben, José Luís, no tema, dicía Xavier, se leva feito moito en canto a reestruturación e concentración parcelaria, non? O que pasa é que Galicia é como é, é moi complicado pois estruturar, facer grandes superficies para dedicar tanto ao agro como a ganadería, non?
Sí, vamos a ver, completamente de acordo en eso, e no comentario que facía Xavier, evidentemente. A estrutura das explotacións agrarias en Galicia é generalmente deficiente. Deficiente no que a parcelación, porque normalmente hai unha excesiva parcelación, ainda que haxa parcelas de certo tamaño e tal, vale, hai parcelación, hai unha elevada parcelación, pero o problema se suma que o tamaño medio das nosas parcelas é un tamaño reducido. Que pasa con isto? Bueno, pois por un lado temos que se invertiron enormes cantidades económicas en reestructuración mediante concentracións parcelarias durante os últimos 50 anos e claro, ahora nos encontramos que moitas veces esas concentracións, bueno, algunhas xa están sendo bastante obsoletas e tal, xa se requeriría volver a concentrar. Habría o mellor que repensar a forma de concentracións, intentando, digo eu, penso eu, que a concentración se enfoque basicamente a aqueles que permanecen no agro traballando ese agro, de alguna maneira, evidentemente tocando a todo o mundo. Neste caso tamén teño que, de alguna maneira, defender, digamos, o que está facendo actualmente a propia Consellería de Medio Rural coa Lei de Movilización de Terras Agrarias, onde se contemplan figuras e elementos de reestructuración que vamos a ver como van. Eu, a verdade é que son optimista e esperemos que funcionan, como son as aldeas modelo e os polígonos agroforestais. O sea, hai intentos serios e potentes de reconvertir isto, pero o que sí é certo e creo, posiblemente xa convinte, posiblemente, eu non son político, pero bueno, neste caso, desde o punto de vista técnico, porque ademais xestiona superficies, me encontro con unha enorme cantidad de parcelas. O sea, para pouca superficie media dunha explotación, esa superficie se encontra normalmente enormemente fraccionada e a veces incluso moi dispersa. Como decía ben Xavier, os costes de xestión, de manexo desa explotación e da mecanización se incrementan moitísimo e reducen lóxicamente a conta de resultados da propia explotación. Eso é unha IVA para nós moi importante, que debe ser un dos elementos se desexamos que a xente se incorpore e se incorpore con unha certa, digamos, garantía de éxito e unha certa comodidade de traballo, temos que intentar facilitar o acceso a terras e a terras concentradas aos titulares de explotación. O sea, que a única forma para poder concentrar é unha cuestión de cartos, de invertir moitísimos cartos, non? Porque non hai outra posibilidade. Sí, as concentracións teñen un coste económico elevado, non? Entonces, non sei se agora é o momento de plantealo, a Consellería son consciente de que leva tempo analizando, había a figura de concentración parcelaria privada, onde un grupo de xente se poñía de acordo, bueno, pois para levar adiante unha concentración. Hai diversos mecanismos, diversas formas, pero o que sí é certo, no meu entender, digamos que hai que primar que a concentración mime máis os que necesitan terras, os que dependen, as explotacións que dependen das terras, de tal maneira que sean os maiores beneficiarios da concentración. Eso, para min, é imprescindible se queremos garantizar a viabilidade das explotacións. E, por suposto, estes mecanismos que decimos que permitan que a xente acceda a terras. Eu creo que son os elementos básicos. Hai que potencialos e hai que reforzalos. E despois hai, me toca a min en primeira persona tamén, non? En Galicia hai unha cantidad de xente, como eu digo, en Galicia todos somos da aldea, por así dicirlo, non? Polo menos nunha xeneración, no meu caso, a xeneración de meus abuelos, depois meus pais xa nada, eu me vim para Santiago a estudiar e dei, pero, por exemplo, meu pai, que acaba de morrer fai un ano, eu heredei terras e teño irmáns que non sei nin onde están. Non teño nin idea do que heredei nin onde están. E me imagino que como min habrá moitos, e sobre todo os que emigraron, non? Sí. Aí hai moito tamén que... Javier, ti posiblemente teñes bastante información sobre eso. Non é que teña especial información, pero bueno, é conocido que cada pouco se fai unha publicación dos bens de propiedade desconocida.
E son bastantes. Normalmente son parcelas de reducido tamaño, pero son bastantes unidades. E esas publicacións se fan, eu non conozco a lei exactamente, pero esas publicacións se fan despois de levar moitos anos con propietario desconocido, é dicir, non se fan inmediatamente. Por lo tanto, non sei se son 10 anos ou unha cousa así, ou 15, non me recordo con exactitude. Que quero dicir con isto? Que efectivamente en Galicia temos un porcentaje de superficie moi importante, ao mellor non tanto en canto a superficie, pero sí a parcelas de propietarios desconocidos que é sabido que en Galicia houve unha gran emigración, Argentina, Venezuela primeiro, despois Europa, Alemania, Francia, etc. E me imagino que boa parte desas parcelas de propietario desconocido son de propietarios, ou serían de propietarios emigrados no seu momento, non? Pero, mira, antes falábamos das concentracións, efectivamente, a concentración é a única fórmula que temos para, bueno, xunto con as novas medidas actuales, das áreas modelo, polígonos agroforestales, etc. Eu, sin embargo, son dos que creo de que as concentracións parcelarias na actualidade, dado o baixísimo número de propietarios con actividade agraria respecto aos propietarios totales, vanse convertir cada vez en máis difíciles. Porque por parte dos propietarios que non teñen actividade agraria deixou de haber o interés. Ao contrario, en moitos casos hai o interés en que haxa unha parcelación reducida porque teñen unha mellor venta. Por tanto, vaise facer cada vez máis complicado. Pero, iso sí, nos casos en que se faga, ten que ter unha velocidade moito maior da que ten nestes momentos. Porque, ademais, hoxe temos medios distintos que tiñamos para facer unhas medicións, un reparto das parcelas, etc., que non tiñamos por nos anos 90, Luís, pero actualmente sí. É dicir, sistemas podemos medir hasta sin pisar as parcelas. Por tanto, temos outros mecanismos. Pero dicías ti de venta, por exemplo, unha finca rústica que teñas nunha aldea por aí, que apenas ten valor. Non é... A quen lla vendes? Porque non hai nadie que xa compre, de verdad. Efectivamente. No, pero por eso digo, e algúns que teñen un certo valor é porque quedan no medio de outras. Por eso digo que en moitos casos os propietarios nin siquiera teñen interés en que haxa unha concentración parcelaria, salvo aqueles 2 ou 3 en cada parroquia ou en cada aldea que manteñen a actividade agraria. Pero claro, son 2 ou 3 frente ao mellor a 30, 40, 50 ou os que sean nese núcleo. Tiñamos, perdonádeme a metáfora, tiñamos que recurrir ao quizás os das películas do oeste, estos, non? Que se querían facer co pueblo, iban en vez de facelo pola forza, pero facelo legalmente, non? Bueno, vamos a ir terminando, vamos a facer entonces unha valoración final da PAC. Quedamos en que a PAC 2023-2027 millora as condicións das anteriores e, polo tanto, en teoría, deberían millorar a situación en todos os aspectos, en todos os ámbitos do campo, da ganadería, de todo, non? Empezamos por, non sei, Verónica, ti mismo. Como resumen final xa. Pois eso, bueno, o que decía ao principio, que nos parece positivo que haxa por primeira vez perspectiva de xénero, porque é básico que se asenten as mulleres no rural, por menos para que non haxa abandono. Bueno, o que tamén que decía, é dicir, non haxa abandono e ademais non asistir a unha progresiva masculinización no campo, porque é moi grave. Cantos máis se avanzamos na idade das mulleres que están na actividade agraria, hai máis, non? A partir de 50 anos hai moitas máis mulleres que cando nos baixando na idade. Co cal, bueno, parecenos positivo e que hai que
poñer outras medidas. Decía antes José Luis tamén o da Lei de Incorporación de Terra Agraria, que nos pareceu-nos unha novidade, porque tamén incorporou perspectiva de xénero, non? E as víctimas de violencia. Parecenos que esas cousas son positivas para ir avanzando no tempo, pero fai falta moito máis. Xavier. A hora de facer unha valoración, por exemplo, sobre a PAC, o primeiro que teríamos que facer é de onde partimos, e me explico. A día de hoxe, podemos dicir que a PAC é mellor, saleu mellor ou peor, pero sempre vou recordar. Eu son optimista, creo que salimos bastante ben parados, sobre todo se pensamos en anos intermedios en que se estaba negociando. Non podemos olvidarnos que en determinados momentos da negociación, e foi unha negociación moi dura, que se retrasou máis de 2 anos, a nivel europeo, se estaban planteando unhas reduccións presupuestarias próximas ao 25%. Ao final, acabamos cunha partida presupuestaria similar a do período anterior. Temos unha pérdida de diñeiro por a inflación, pero acabamos cunhas partidas moi similares ás do período anterior, cando en algúns momentos da negociación estuvo encima da mesa unha reducción presupuestaria para a política agraria moi cercana ao 25%, que todos recordamos. En Galicia, a nós, como galegos, como quedamos? Nós estamos convencidos de que os produtores de Galicia van a acabar recibindo algo máis de diñeiro do que viñan recibindo hasta ahora. É certo, unha parte importante desa mellora é produto do incremento moi importante que hai das axudas asociadas ao sector do vacuno de leite. Pero eu creo que, en general, Galicia sale ben parada. Quer isto decir que todos van a cobrar mal? Non. A PAC, a día de hoxe, é unha PAC moi individualizada, procedente dunhos dereitos e que onde, ademais, houve unha reconversión das rexións, unha agrupación de rexións de 50 pasamos a 20. Por tanto, de forma global, creo que salimos ben, son optimista. De forma individual, é posible que algúns perceptores da PAC vexan reducidos significativamente ao largo do período as súas axudas. Te refires ao mellor, me veu agora a mente, o tema ese do 25% que piden, por eso ou non? Non, refírome a que continúa joder, non me sale agora o nombre, José Luis, axúdame. Converxencia. Continúa a converxencia, é certo que xa estamos no 70%, pero vamos hacia un 85%. Hai determinados titulares que teñen dereitos de valor moi alto, co cual nesa converxencia é posible que perdan unhas cuantías importantes, e logo tamén é certo que se non se fan algún tipo de prácticas, os famosos ecoesquemas, é unha pérdida de diñeiro importante. Perfecto. Xosé Luis, ti dixeches que non eres político, pero bueno, estás máis ou menos representando a Consellería de Medio Rural, non? Que ao final é a que ten que xestionar por delegación pois os fondos da PAC, non? Tendes que incluso auditar certas cousas para poder dar as axudas e todo ese tema. Ti, como valoras finalmente a PAC? Estás de acordo comigo, como dicía eu, co que dicían os nosos compañeros? Ben, eu para valorar a PAC fago o que comentaba un principio, voto vista, e comentaba tamén Xavier, voto vista atrás, e vexo como está o sector agrario en Galicia actualmente e como estaba hai 30 anos. O nivel, independientemente, e non entrando a valorar, digamos, a deriva poboacional ou de activos agrarios. Pero o que si é certo é que as explotacións agrarias de Galicia, que en particular nos sectores punteiros de produción leite e carne, que curiosamente no leite estábamos prácticamente na cola de España, hoxe somos punteiros a nivel europeo, somos a 9ª rexión productora de leite de Europa.
é evidente que se mellorou moitísimo. A aportación de fondos da PAC serviu para mellorar non só o agro, que é importantísimo, como decía, tamén mellorou o rural. Estemos pensando nos fondos FEADER, nos programas LEADER, nunha serie de elementos que contribuyen ao desenvolvemento xeral do territorio. Entonces, desde ese punto de vista, son optimista, porque vexo como estábamos e vexo como estamos. E creo que esta nova PAC vai a seguir contribuindo neso, fiando un pouco no que decían tamén tanto Verónica como Xavier, puntualizando un pouco, temos que pensar unha cousa. Temos dúbidas, non sabemos, porque é o primeiro ano, como van a, digamos, impactar estes novos sectores nas solicitudes da PAC e nos fondos da PAC para este período 2023-2027, porque non temos experiencia. Tamén é certo que non somos das comunidades autónomas máis afectadas por incorporación de novos sectores. Hai outras moitísimo máis afectadas. Pero o que si é certo é que nos últimos anos a PAC, o número de perceptores se veu reducindo dunha maneira relativamente sensible, pero poñamos por caso de entre 500.000 perceptores ano. Aí, sobre ano 2000, tiñamos uns 30.000, agora andamos nos, bueno, 30.000, agora andamos nos 23.000, como decía ben Xavier. Ben, eso posiblemente suba. Pero o que sí sabemos é que os fondos medios, a aportación media, as exportacións, quitando a converxencia, porque a converxencia realmente a quen lle vai afectar é os que máis cobran, e realmente quen se vai beneficiar son os que menos cobran en valor medio de dereito, bueno, pois xeralmente vamos a salir beneficiados. A expectativa é que saiamos beneficiados. E o que sí estou convencido é que a final do período 2027 a agricultura galega vai estar moito máis converxida en xeral e tecnificada e vai a ter un diferencial menor con respecto da situación de outras agriculturas potentes europeas. Non digo españolas, europeas incluso, non? Eu nese aspecto son realmente optimista. O sea que hai que tranquilizar aos gandeiros, como por exemplo o que puxen eu antes de exemplo ecológico, que tiñan medo a perder a axuda. O sea, debemos tranquilizar os gandeiros, os do agro, a todos que recibirán as axudas, non? En xeral. Vamos a ver que pasa con as deste ano. O que sí, o digo coa boca pequena, pero creo que vai ser así. Nadie vai quedar fora para o ano que ven, posiblemente. Entendo que non. Polo menos sei que a Consellería vai facer o maior esforzo posible para que nadie quede fora o ano que ven. É previsible que se teña que facer algún trasvase ou reconversión de fondos. É previsible. Posiblemente de algún sector, digamos, unha medida agroambiental, vamos a ver como van funcionando e posiblemente haxa que dotar sensiblemente de maiores fondos as medidas agroambientais, a agricultura ecolóxica en concreto, vamos. Bueno, pois, se somos capaces de facer ese esforzo, aquí nadie vai perder prácticamente. Vai haber, tal como explicaba Xavier, algúns que cobraban valores medios moi elevados ou máis elevados e por o proceso de converxencia do valor medio do dereito, pois se lles vai a reducir e outros que cobraban por debaixo dese valor medio, pois van a acercarse ao valor medio. Pero ese é un proceso que levamos un montón de anos con el e non supuxo nunca pérdida de ingresos, digamos, a nivel global. A nivel global. Todos de acordo, non? Dicía eu, todos de acordo con a reflexión que está aquí. Sí. Perfecto. Pois, nada, dámoslle un aprobado entonces a PAC. Gracias por estar aquí. Verónica, gracias. Xavier, gracias. José Luis, moitas gracias. Os que nos ven, pois hasta outro programa de A Vaquiña polo que vale. Hasta logo a todos. Hasta logo, graciñas a vos. Moi ben, gracias e hasta logo.